A rede de emprego Empréganos, que recibe o seu nome do lugar de reunión habitual das entidades que integran a Biblioteca Nós, nace pola inquietude e a necesidade detectada polo persoal técnico dos programas de inserción sociolaboral das diferentes entidades sociais que traballan en Ourense de mellorar a empregabilidade das persoas participantes. A rede creouse pola inquietude de varios técnicas e técnicos de emprego de entidades sociais da cidade de Ourense por traballar polo traballo digno das persoas coas que traballamos en Ourense. E quen forma parte? Pois formamos parte ao redor de 20 entidades da cidade de Ourense. A rede está integrada por unhas 20 entidades que traballan no ámbito da inserción laboral e ten fixados uns obxectivos. Que situar as persoas no centro, aproveitar os recursos formativos e de emprego que hai na cidade, evitar duplicidades e xenerar un código de boas prácticas entre as diferentes entidades sociais que estamos en Ourense. E nós o que queremos é crear sinerxías para que as persoas en situación de vulnerabilidade teñan oportunidades. Entón, hai entidades que están máis especializadas nuns ámbitos e outras noutro, e o que queremos é tratar de que as persoas teñan o mellor trato e as máximas oportunidades. Esta mañá reuníanse con representantes da Asociación de Empresarios do Polígono de San Cibrao para trasladarlles esas necesidades que les detectan.